Boas. Ao galego, no estado actual das nosas falas, élle moito difícil manter o mínimo de estabilidade formal de que precisa cualquier lingua de comunicación moderna para pasar con fólego ás seguintes xerazóns. É algo que seguramente tamén tú notarás todos os días. Os castellanismos, mesmo aqueles máis obvios, avanzan de tal forma que a maior parte dos falantes parece desistir de colaborar en porlles freio. Mas a magnitude do problema é aínda maior do que se ve a simples vista. Mesmo que de repente surxise na sociedade unha firme intención por recuperar vocabulario galego, guardado polas familias ou aprendido na escola, o efeito sería prácticamente cosmético. Pois cada termo costuma ter tantos valores en cada unha das categorías gramaticais como é usado que mal acertarían a usar con corrazón a maior parte dos mesmos. Como veremos hoxe en galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Por exemplo, a maioría das persoas saben pola escola que a palabra castellana largo se di en galego longo. Seguramente, se tiveren esa intención e estiveren concentradas, conseguirán usar a súa tradución galega no valor máis habitual da mesma, adxetivo co valor de extenso longitudinalmente. E, por tanto, conseguirán dicer que un corredor é longo ou que a vida é longa, máis para outras expresóis adverbiais de uso tan frecuente como a la larga ou largo e tendido, non lles pasa pola cabeza que haxa alternativas como as que ves na segunda columna, e deixarán ou adaptarán mínimamente a forma castellana das mesmas, como ves na primeira columna. Nestas expresións até poderías pensar que a solución pasaría por pensar un pouco, eu garántoche que non, e algunhas persoas até poderían tentar adaptar, longo e tendido, a longa, mas para o falante común estas adaptacións son a invenzóns, e para alén da súa falta de xenuinidade, aínda teñen o problema de non se verificaren na lingua real, en ningunha lingua real. Alén diso, o artificio galeguizador ten un limite. Pode triunfar nun ou dúas expresións, mas en todas é difícil, por non dicer imposible. Repara só na práctica infinitude do problema. Como dicemos que falta 1 quilómetro largo? Ou que queremos por as largas? Ou que fixemos 20 largos de piscina? Ou que depois nos largamos? Ou que alguén nos deu largas? Ou que queremos tomar un café solo largo? Ou que asistimos a unha apuesta de largo? Ou que alguén ten a mau larga? Ou que o noso clube de fútbol é o mellor do campeonato de largo. Con todas estas temos basicamente tres opcións. A primeira é ignoralas, como se non existisen, que é como dicer deixalas así, porque obviamente as persoas non van deixar de as usar. Todo ben, mas asumimos que o galego é unha lingua subalterna do castellano e que en termos de vocabulario acabará por non diferir desta. A segunda é adaptalas, asumindo que o galego só pode manter a súa independencia como produto de laboratorio, algo que nen sempre goza da simpatía popular. Lembremos como moitos se rían cando algúns decían isto é a leite. A terceira é reintegralas, quer dicer, usar o portugués como referencia. Esta última opción, que agora pode parecer utópica e até menos simpática a moitas persoas que aínda menosprezan o portugués, a meu ver, sería a máis fácil e eficaz, e tamén a mellor comprendida a longo prazo, porque desaparecería o estigma da invención. Afinal, todas as alternativas provirían do noso mesmo sistema lingüístico e serían vistas como máis úteis comunicativamente. Aínda por cima, poderíamos contar con input real para ensinalas nas aulas e reforzar o seu uso. A primeira e a segunda opcións, quer dicer, deixalas ou adaptalas, que é como dicer inventalas, é o que vemos un pouco por todo o lado, inclusive nos dicionarios galegos máis conceituados, o cual, para alén de pouco eficaz, tampouco é o camiño máis fácil, porque normalmente son paus de cego que as persoas teñen dificultades en acompañar. Se quixeres parar o vídeo, podemos comprobalo con un exercicio práctico. Na seguinte tabela, douche as tres opcións que acabei de explicar, para tú mesmo aplicar dúas delas ás expresións castellanas que vimos antes. Primeiro intuitivamente, adaptándoas, e depois usando un tradutor das mesmas para portugués, reintegrándoas. Supoño que che ficarían máis ou menos así. As da segunda columna poderán parecer en principio máis fáciles de socializar, mas son tan artificiosas que sería difícil que chegasen a ser unha alternativa seria ás da primeira.
Algúnas das da terceira poderán parecer extrañas aos usos da Galiza, mas ninguén lles atribuiría falta de xenuinidade galego-portuguesa, para alén de tenen un grande uso constatado, de maneira que serían fáceis de consultar e habilitar, e mesmo de pôr en uso á medida que o galego se vaya preparando para comunicar coa lusofonía. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir